Boas tardes. Os 22 detidos na última operación antidroga no Salnés xa comparecen onte xuíz en Vila García de Arousa. Con este novo golpe ao narcotráfico dan por desartellada unha rede dedicada a traficar con heroína, unha droga que está gañando presenza nos últimos tempos. Para que non os pillasen, movían a droga en pequenas cantidades que non superaban o kilo. Estamos moi pendentes de se o xuíz os envía a prisión ou os deixa en liberdade. As familias dos 21 mariñeiros falecidos no naufraxio do Villa de Pitanxo celebran o informe da Comisión de Accidentes Marítimos que sinala a armadora e o capitán do buque como responsables do accidente. Os investigadores conclúen que o pesqueiro levaba demasiada carga e que o capitán non evacuou a tempo. A mí me llena de tristeza porque independientemente de la negligencia del patrón, si por lo menos se hubiese dicho para evacuar antes, pues muchos de los familiares que faltan estarían con nosotros. Uns pais de Gondomar sentaron no banco dos acusados por non escolarizar o seu fillo. Pretendían que, en vez de ir a clase, estudara na casa cun programa que fixeron eles mesmos e incluía fútbol, surf ou técnicas mindfulness. Enfrontanse a unha multa de 1.800 euros cada un. Hoxe en día non é raro que os pais acompañen os fillos xa adultos a revisar un exame universitario. Tanto é así que na Universidade de Granada puxeron un cartel avisando de que non reciben os pais porque todos os alumnos son maiores de idade e poden facer as xestións por sí mesmos. A nota xa está provocando todo tipo de reaccións nas redes. Xa deixamos atrás o primeiro temporal dos últimos meses e esta tarde tan só queda algún aviso no litoral. Predominan as nubes e notamos algo novo neste outono, a sensación de fresco, xa que as temperaturas están en evidente descenso. Os mozos viven cos seus pais en España ata os 30 anos e que para independizarse hai que comprar ou alugar un piso e para os máis novos, incluso para os que levan traballando tempo, conseguir unha vivenda é case imposible. É imposible, e menos en Santiago. O sea, tería que mirar moi as aforas. Yo llevo 5 años aquí viviendo y la vivienda sigue subiendo. Alugar piso soa ni se che pasa pola cabeza. Es imposible. Xente logo non pode ter fillos, non pode formar familias porque con igual 35 ou 40 anos xa ten un traballo e aínda así non pode permitirse comprar unha vivenda. A falta de vivenda debátese por primeira vez nun Consello Europeo onde participan os líderes dos gobernos da Unión. A súa chegada a Bruxelas, o presidente Pedro Sánchez dixo que vai pedir un fondo europeo para construir vivenda protexida. María. Sí, o presidente do Goberno chegou aquí ao Consello Europeo con esa proposta para Bruxelas, a creación dun fondo europeo de vivenda para frear así a especulación inmobiliaria nas grandes cidades. A idea é que a Unión Europea financie proxectos de acceso asequible e actúe nas zonas máis tensionadas. A Comisión Europea estuda presentar antes de fin de ano un plan de medidas de regulación e financiamento que dé resposta á crise da vivenda en toda a Unión. Pedro Sánchez insistiu hoxe aquí no Cumio en que a vivenda é un problema europeo e debe tratarse como unha prioridade común. Estamos hablando de un problema europeo, problema de la imposibilidad de acceder a una vivienda por parte de los jóvenes y no tan jóvenes. Es algo que comparte un español, un italiano, un francés, un alemán. E no día en que Europa debate sobre o acceso á vivenda, confírmase o freo na compra-venda en España. En agosto baixou un 3,4%. Con todo, non afecta a todas as autonomías. Galicia está entre aquelas nas que segue medrando a venda de pisos e casas, un 7,1% máis en agosto. Que temos un comportamento máis estable, menos suxeito á especulación, para que ademais se vos fixades, os datos apuntan a vivenda de primeira man e a vivenda de reposición, é dicir, cando ti tes a primeira vivenda e cambias para unha segunda, pero sigue sendo o teu fogar habitual, non tanto segunda residencia vacacional. Por lo tanto, apunta máis a un comportamento máis estable. Esta vivenda da zona bella de Santiago mercou na Álvaro coas axudas da Xunta para menores de 36 anos. Recibiu case 13.000 euros. Ademais destas axudas, agora mesmo en Galicia hai tamén subvencións para mercar vivenda protexida en localidades de menos de 10.000 habitantes. Ademais, vanse reforzar nos presupostos do ano que ven cun incremento dun 13%.
Está complicado mercar vivenda e tamén alugar. Segundo o Consello Europeo, en España os alugueres subiron máis do 70%, moi por riba da media europea que está por debaixo do 60%. Tamén sobre vivenda, os populares galegos creen que se poderían mobilizar milleiros de pisos baleiros se se protexera os propietarios fronte aos ocupas. Aseguran que moitos non alugan por medo. Esa inseguridade xurídica tamén impide que haxa máis vivendas no mercado de aluguer. E non imos consentir tampouco que se atribúa a proposta da turismofobia dos independentistas galegos tamén, que están constantemente arremetendo contra as vivendas de uso turístico, contra eses apartamentos turísticos. O debate sobre a P9 en Galicia recrúa despois de que o Goberno descartara traspasarnos a titularidade da autoestrada. Os socialistas galegos aplauden esa postura do Executivo Central. A Xunta amósase decepcionada e pide ao Goberno que rectifique. María Cheda. Si eran as contas pendentes do ministro Óscar Puente con Galicia, matan cunha negativa prácticamente 500 días despois. A AP9 non será de titularidade galega polo veto do Partido Socialista e de Sumar si haberá certas cesións á Xunta de Galicia, pero sempre con limitacións. Os grupos, agás os socialistas, critican esta medida que din van contra a vontade de todos os galegos, malia isto e malias reiteradas peticións por parte do Parlamento de Galicia. O PSDG aplaude a medida do Goberno de Pedro Sánchez. Cartas boca arriba sobre a AP9. PSOE e Sumar bloquean o traspaso da titularidade da autoestrada a Galicia. Din os socialistas que a prioridade dos galegos é outra. É que haxa gratuidade sobre as peaxes. Ese é o camiño prioritario no que nós estamos orientando a nosa forma de facer política. E a cambio ofrecen cesión de competencias. Que o Estado, nin o Partido Socialista, pon ningún tipo de género de dudas ao traspaso de competencias, é dicir, a que nosotros gestionemos eso. Esa cesión de competencias sería limitada e permitiría a Xunta facer propostas, pero sen ter a decisión final. O conselleiro da Presidencia amósase decepcionado e apunta a Besteiro. Lamentamos que o presidente do Club de Fans de Pedro Sánchez, o señor Besteiro, teña tan pouco peso dentro do seu partido. Diego Calvo apela ao presidente do Goberno e pídelle que rectifique, que trate a Galicia como o resto das autonomías nas que se están rescatando autoestradas. É unha oportunidade que temos, inda que visto as emendas, o que vamos a ter seguramente unha enorme decepción por parte do Goberno. O traspaso desta autoestrada é unha demanda política pero tamén social. Sectores como do transporte levan anos denunciando a ilegalidade das prórrogas e reclamando a eliminación das peaxes. Nos últimos 4 anos, os beneficios da concesionaria triplicáronse. Os que máis lles pesan as peaxes da AP9 e os transportistas. É o caso de Ángel Juncal, que cada mes afronta unha factura de ata 3.000 euros. Di que este custo engadido fai que as empresas do sector sexan menos competitivas. Mariola. Si é un custe que se ven engadir ademais a outros imprescindibles, como é o caso do combustible. Os transportistas calculan que pode chegar ata un 15% da explotación dun camión. E ademais creen que é moi difícil de repercutir no cliente final. Por iso falan de golpe directo á competitividade das empresas galegas. Que desaparezan as peaxes sería un alivio total para o sector. Ángel Juncal é un transportista autónomo, ten 2 camións que andan a ruta por Galicia. A Coruña, Ferrol, entonces eu, por exemplo, estou sempre pagando autopista. É un gasto moi elevado para pequenas empresas como a súa, que teñen que sumar a explotación do camión. Moi caro, o camión é caro, sí. Non sei se anda a Ferrol, de Vigo a Ferrol, anda cerca de 60 euros, unha cousa así, para un lado solo, sí. Entonces, bueno, parte do que che dan polo viaxe, pois vais aí. Uns custes que restan competitividade ás empresas de Galicia, din os transportistas, en relación a outras comunidades. Somos a única, casi xa das poucas comunidades autónomas onde aínda seguimos con peaxes, cando en moitas autoestradas de España xa están liberalizadas, e aquí non. Non debemos de pagar o suficiente, que aínda seguimos outros cantos anos a máis. Os transportistas creen que a eliminación das peaxes sería un balón de oxígeno para o sector, unha demanda que acaban de presentar ante o Tribunal Supremo. Iría moi ben para o transporte, porque, bueno, algo mellorou, pero necesítase máis melloras e os peajes sácannos moito. E din que ningunha autoestrada en España suma unha concesión tan ampla como a AP9.
Preocupa o prezo de circular pola autoestrada e tamén a perda de voos nos aeroportos galegos. A Xunta e a AENA mantiveron esta mañá unha xuntanza para analizar a situación e para avanzar cara a un plan de coordinación conxunto. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e o de AENA, Maurici Lucena, sentáronse para analizar a situación dos 3 aeroportos galegos. Lucena aposta por traballar conxuntamente para que as 3 terminais recuperen rutas e pasaxeiros. Dibujar un plan de actuación conjunto, con un fin muy claro, que es mejorar a medio y largo plazo la conectividad de Galicia, que es el objetivo compartido en este caso clarísimamente por la Xunta y por AENA. Rueda pide deixar de lado localismos e que todas as administracións camiñen unidas. Si somos capaces de facer un análisis técnica que dé lugar a propostas tamén técnicas e, por tanto, sólidas, nas que despois todos decidamos implicarnos, incluído a Xunta de Galicia, creo que será a base de unha solución. De nada sirve estar discutindo, intentando achacar responsabilidades, botarse culpas. Creo que todos temos a responsabilidade e a obriga de que esta situación mellore. O vindeiro día 5 de novembro volverán sentarse para decidir as medidas concretas que se van a adoptar. O estaleiro vigués Cardama perde os contratos para construir 2 patrulleiras marítimas. O Goberno de Uruguai decidiu cancelar o acordo que tiñan porque observou irregularidades no proceso. Fixo o anuncio o presidente do país, Yamandu Orsi, quen avanzou que van demandar a Cardama por indicios de fraude. A dirección do estaleiro galego está sorprendida e asegura que soubo da suspensión do contrato pola prensa. No Morrazo, primeiro foron os negocios os que protestaron pola taxa do lixo e agora son as familias. Os veciños van asumir un incremento no recibo superior ao 80%. Pasarán de pagar 68 euros a 126, Mónica. Si, os veciños reuniránse esta tarde coa Mancomunidade noutro intento de buscar unha solución a ese incremento do 84% no recibo do lixo que en moitos casos, como no das pensións máis baixas, resulta inasumible. Unha xuntanza similar a que nas últimas horas mantiveron os sectores económicos na que trasladaron a Mancomunidade as súas demandas para que a suba se faga de xeito máis gradual. Os veciños do Morrazo foron dos primeiros en saír á rúa para protestar pola suba da taxa da recollida do lixo. Son eles os que terán que pagar os algo máis de 4 millóns de euros dos 5,8 os que ascende o total da recadación que suporá a suba do lixo. Es muchísimo, hombre, es mucho para lo que es para una casa. Desastre, é un disparate o que fixeron. Pero vamos a mirar se o quitan. Pues que tome medida, iso sí, esperémolo. Porque se non esperamos, malo. Reclaman solucións ao Goberno da Mancomunidade para evitar que se aplique a suba do 84% nos recibos. Dende a Mancomunidade tivemos especial sensibilidade para coas familias. Foi a taxa que tratamos con máis coidado e ademais sobre as que volcamos, por exemplo, todas as bonificacións, que hai moitas outras ordenadas que nin siquiera recollen bonificacións. Os sectores económicos que xa mantiveron unha reunión coa Mancomunidade agardan respostas ás súas demandas. Que os tramos para cobrar a taxa do lixo que foran de 100 en 100 metros cuadrados, que non tiña sentido, pois, por exemplo, na restauración que fora de 0 a 200 metros cuadrados e que pois fora de 200 a 500. Piden solucións a unha suba que prevé recibos de máis de 1.000 euros para a hostalería. E imos agora cun proxecto empresarial prometedor en Galicia. Arrancan as obras para construir en Rianxo a fábrica en que unha multinacional da acuicultura vai envasar o peixe que producen as 14 granxas que teñen en Europa. Prevén que estea en funcionamento no 2028 e que creará arredor de 170 empregos directos. Colocación da primeira pedra da planta na que a empresa norueguesa Stolsifarm vai cortar e envasar cada ano 14.000 toneladas de linguado e rodaballo que producen nas 14 granxas que teñen en Francia, Islandia, Noruega e Galicia, que suma 7. Será unha instalación de última xeración deseñada para garantirlle aos nosos clientes, aos nosos consumidores de todo o mundo os produtos de máis alta calidade. Investirán 45 millóns de euros neste proxecto que xa está en marcha grazas a que a Xunta o declarou estratéxico para poder axilizar os trámites da instalación. Alfonso Rueda compromete o apoio a investimentos como este, polo que compiten, di, moitos territorios sempre que cumpran todos os requisitos. Sen descartar o que facemos tradicionalmente, o que facemos mellor que ninguén, apostar por estes novos enfoques da riqueza que dá o mar é absolutamente fundamental. Seguide contando con o noso apoio,
mentras sigades facendo as cousas ben. Prevén que a primeira fase da nave estea en funcionamento en xaneiro do 2028 e que, unha vez completa, xere 170 empregos directos. E do mar, o monte. O BNG propón unha moratoria indefinida pro eucalipto. Vaino facer presentando unha emenda na lei de acompañamento dos orzamentos. É unha proposta para garantizar un futuro mellor para o noso país e para realmente tomar nota da grave situación que temos neste momento en relación coa expansión descontrolada desta especie. Xa está en Galicia o primeiro dos 317 menores inmigrantes non acompañados que correspondeu á nosa comunidade na repartición decretada polo Goberno. A Xunta xa decidiu tamén os 34 expedientes dos seguintes menores que irán chegando a Galicia daqui ata marzo. Tamén se sabe xa que están en Lugo outros 15. Estes forman parte do cupo que o Tribunal Supremo obrigou a reubicar o Goberno Central. Dende o Ministerio de Mocidade e Infancia, hoxe pedían colaboración á Xunta. Un poquito más de colaboración entre administraciones públicas y entender que estamos hablando de los derechos de niños y de niñas y ponernos a trabajar en torno a esto. Desde el Ministerio no hemos dejado de hacerlo. Ojalá el Gobierno de Galicia empiece a hacer lo mismo. E a investigación sobre o caso Coldo continúa no Senado. Hoxe compareceu o que fora xerente do PSOE entre o 2017 e o 2021. Mariano Moreno rexeitou responder sobre os pagos en metálico que o seu partido lle fixo a José Luis Ábalos. Pediulle aos senadores que o volvan citar despois de que declare como testemuña no Supremo o mércores que ven. Pedro Sánchez asegura que non está preocupado por esta declaración porque confía nas contas do PSOE. Lo ha dicho el Partido Socialista desde el primer instante, absoluta colaboración con la justicia, transparencia. Efectivamente tenemos toda la confianza puesta en el estado de nuestras cuentas. Outra fronte que ten aberta o goberno de Pedro Sánchez é a falta de confianza de Junts. Carles Puigdemont convocou o vindeiro luns en Perpiñán a cúpula do seu partido para decidir se seguen ou non apoiando o goberno. Os dirixentes de Junts falan de 2 anos de incumprimentos. Xa onte, Míriam Nogueras advertía a Sánchez de que era o momento de falar de cambio. Lo sabe Junts que estamos cumpliendo con todos esos acuerdos, estamos haciendo ese trabajo, exige tiempo, dedicación, esfuerzos, es lo que está haciendo el Gobierno de España. Yo creo que el señor Sánchez está pidiendo tiempo para prolongar la agonía de su mandato y la agonía de su gobierno y la agonía de la situación política española. O informe sobre o naufraxio do Villa de Pitanxo, que xa lles adiantábamos onte, publicase hoxe oficialmente. E as familias dos 21 mariñeiros falecidos están satisfeitas, aínda que tristes, porque o documento apunta a armadora e o capitán investigados na causa xudicial. A Comisión de Accidentes Marítimos conclúe que o buque ía demasiado cargado e que a orde de evacuar chegou tarde. Alejandro. Sí, pois un informe moi importante que chega 3 anos e 8 meses despois dese terrible naufraxio. Esta mañá nunha rolda de prensa a vocera das familias María José de Pazo dixo sentirse satisfeita xa que este informe amplía o espectro de responsabilidades ao incorporar datos como, por exemplo, que ese buque ia sobrecargado, que facía 20 anos que non se revisaban os traxes de supervivencia ou tamén que se deu moi tarde o aviso de evacuación. Un informe que será determinante durante a instrucción deste caso e que tamén ratifica a versión de Samuel Cuesi, un dos 3 superviventes deste naufraxio. A CIAIN volve sinalar a Juan Padín e o Grupo Honores como responsables da traxedia en que morreron 21 mariñeiros o 15 de febreiro de 2022. A empresa armadora non formou a tripulación como establece a lei, levando a cabo simulacros de emerxencia. Os seus traballadores non estaban afeitos aos traxes de supervivencia, que por certo non se revisaran como tamén é obrigatorio desde a súa fabricación. O informe revela como novidade que no Villa de Pitanxo se instalaran sen a autorización pertinente uns tanques de combustible que contribuíron á súa sobrecarga. Es más rotundo que el anterior informe de los peritos judiciales y a su vez ratifica el testimonio del tercer superviviente, de Samuel Cuesi. Foi precisamente a declaración de Cuesi desdicindo a versión do seu patrón Juan Padín a que propiciou a investigación do naufraxio como a dun múltiple homicidio imprudente. Sobre Padín, outro investigado, a CIAIN é contundente.
De entrada embarcou 2 persoas máis das que legalmente estaban permitidas no arrastreiro. Despois levouno onde non debía, augas xeadas, onde non estaba autorizado a pescar, no límite de acción dos medios aéreos de salvamento canadenses. Tamén cando non debía, nunhas condicións meteorolóxicas extremas das que tiña un coñecemento preciso. Independientemente de la negligencia del patrón, si por lo menos se hubiese dicho para evacuar antes, pues muchos de los familiares que faltan estarían con nosotros. O informe será remitido nas próximas horas á Audiencia Nacional. En Andalucía, a Fiscalía investigará os fallos nos cribados de cancro de mama. Pídelle á Consellería de Sanidade un informe que detalle como se detectaron os erros e tamén que medidas se tomaron para corrixilos e para evitar que se repitan. A Fiscalía abriu as dilixencias baseándose nas denuncias da Asociación Defensor do Paciente e as organizacións políticas Izquierda Unida e Adelante Andalucía. La Audiencia de Valencia ha ordenado que declare... A Audiencia de Valencia chama a declarar como testemunha a xornalista que comeu co presidente Carlos Mazón o día da Dina. Os magistrados consideran que Marta Vilaplana poda chegar información relevante sobre como se tomaron as decisións o día da traxedia. Para citala, tiveron en conta a carta que a xornalista enviou aos medios de comunicación en que dixo que non sabía do que falou o presidente cando chamaron por teléfono e que saiu do restaurante pasadas as 6:30 da tarde. Presten atención a sorpresa que deixou o incendio nunha vivenda de Cambados. No cuarto onde prendeu o lume apareceu un proxectil da Guerra Civil sen detonar. Levaba 20 anos na casa como un obxecto de decoración. 120 milímetros de calibre, 671 de longo e dentro case 4 kilos de TNT, dinamita. Un proxectil de morteiro da Guerra Civil con gran poder destructivo que apareceu cando os bombeiros validaban a vivenda despois de extinguir o lume. Volveron nacer. Se é un artefacto explosivo e que ten carga todavía explosiva, o risco é elevado, non? O seguinte, porque nós si temos constancia de que vamos a actuar ante elementos explosivos, se fai unhas medidas de distancia de seguridade, eso foi algo que se topou a posteriori. A familia, unha muller con 2 fillas maiores de idade, si sabía del. Tiñano como xeito decorativo, quizáis sen seren conscientes do perigo destes artefactos. Só con tocalo puidera estourar. Cada ano aparecen máis dun en desváns, xardíns ou parques, co risco que supón. Se alguén ten algún elemento que non sabe se está inertizado ou se está inutilizado, tense que poñer en contacto co destacamento da Garda Civil, en último caso, entregalo. Porque hai accidentes, como neste caso en que o proxectil estaba precisamente no cuarto onde comezaron as lapas, exposto a unha temperatura moi alta pola cantidade de roupa e de outros materiais que había acumulados na vivenda. Foi nunha das habitacións, afectou a parte traseira da casa, que eran 2 habitacións e un baño, unha propagación elevada que xa salía das habitacións e iba polo medio dos pasillos. Os tedas da Garda Civil que xa explosionaron o proxectil nun lugar seguro advirten do risco de guardar e manipular estas armas. No Reino Unido hai moita preocupación pola morte de máis dun 100 de mozos envenenados cunha sustancia que mercaron por internet. María Sabarís. Sí, as familias denuncian que os seus fillos, nalgúns casos menores de idade, puideron comprar sen problemas o veneno co que quitaron a vida. Din que levan anos reclamando que se pechen estes foros nos que se consegue un produto que é letal. De feito, contabilízanse 133 casos de mozos de entre 13 e 20 anos que morreron con este veleno. Agora, por fin, conseguiron que se pechen as páxinas web onde o conseguían, pero piden ir un paso máis alá. Queren que o primeiro ministro tome medidas máis drásticas e inicie unha investigación. Uns pais de Gondomar están acusados de sacaren da escola o seu fillo de 9 anos para educalo eles mesmos na casa cun programa propio moi rechamante con clases de mindfulness ou de surf. Din que decidiron facelo así porque o rapaz non se adaptaba a ningún centro despois de pasar por 4 distintos en 6 anos. A Fiscalía fala dun absentismo escolar moi ben vestido, Xoel. Un absentismo antía polo que o Ministerio Público pide ademais 1.800 euros de sanción para cada proxenitor, acusándose ademais dun delito de abandono de familia. Como dicías, o neno pasou nos últimos 6 anos por ata 4 centros educativos antes de que durante o pasado curso 2024-2025, cando debería estar cursando terceiro da ESO, os pais decidisen dalo de baixa do Colexio Público de Gondomar onde estudaba. No xuízo celebrado onte no xulgado do penal número 1 de Vigo, os pais insistiron en que
que esa decisión de desescolarizar o menor para darlle clases na casa se debeu a que non estaban de acordo co sistema educativo porque consideraban que perxudicaba o menor. Insistiron tamén en que remitiron á Consellería de Educación un proxecto educativo que incluía esas clases de mindfulness, de surf ou de fútbol e que a Inspección de Educación denegou logo dun informe negativo. Precisamente a inspectora da Consellería de Educación amosouse particularmente crítica ao considerar que esa decisión dos proxenitores puido ter efectos negativos sobre o desenvolvemento cognitivo e tamén social do menor. Pola súa banda, a defensa dos proxenitores pediu a súa libre absolución ao considerar que non cometeron ningún delito. E nos xulgados de Vilagarcía xa están os 22 detidos na última operación contra o narcotráfico no Salnés. Os investigadores vincúlanos cunha organización dedicada ao tráfico de heroína, Sabela. Antía foron detidas 22 persoas en Cambados, Vilanova e aquí en Vilagarcía este martes de madrugada. Ben, pois nas últimas horas 12 desas 22 persoas quedaron en liberdade. As outras 10 foron trasladadas esta mañá aquí aos xulgados de Vilagarcía. 7 declararon xa diante do xuiz, 5 vimos como pasaban o xulgado e eses 5 pasaban de novo de volta á comisaría. O xulgado e a comisaría de Policía Nacional aquí en Vilagarcía están pegados. Neste momento hai no interior do xulgado declarando diante do xuiz dous dos detidos. As declaracións van bastante lentas, influe lóxicamente que os acusados decidan ou non declarar e respostar ás preguntas do xuiz. Están a ser investigados por unha macrooperación contra o narcotráfico a mediana escala. Os axentes e máis dunha veintena de rexistros domiciliarios atoparon heroína haxís, tamén importante cantidade de cartos en efectivo e tamén un arma, un revólver. De momento, dicimos, eran trasladados ata aquí, ata estes xulgados de Vilagarcía. Ás 10 da mañá, ás 12 comezaban esas declaracións diante do xuiz. De momento pasaron 7 de 10, sabemos que entre os detidos hai unha muller. Esperamos o acto do xuiz se os deixa ou non en liberdade. Seguro que varios deses 10 persoas van quedar en liberdade finalmente. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmou a pena de 23 anos e medio de cárcere para un coñecido hostaleiro de Padrón que en reiteradas ocasións violou e ameazou dúas das súas empregadas. Coa sentenza na man, e aínda que cabe recurso no Supremo, estivemos con elas e escoitamos o seu testemunho. A avogada e víctima celebran un veredicto que califican de xustiza social. Este é un dos dous locais de restauración de Padrón onde Paula e Noelia, nomes ficticios, traballaban como cociñeira e camareira. Tamén son os locais onde o seu propietario e xefe das vítimas cometeu as agresións sexuais en reiteradas ocasións e ao longo de 5 anos. Estaba no restaurante, pasaba, tocábame ca man, ao mellor así nunha perna, pero foron cada vez máis a máis. O viernes, sobre todo, cando viño a xogar do fútbol, miña chispa, o sea, miña un pouco tomado, entonces as súas bromas, as súas foron a máis. Non sabes como reaccionar, que facer. Sabes, porque, pues, claro, estabas como que en día amenazada por todo. Ameazadas, aproveitando a delicada situación económica pola que atravesaban, nun caso con 4 fillos e noutro con 3. Vamos a despedirte, que non nos contrataba ninguén en Padrón. En xullo de 2020, da man da abogada Noemí Martínez denúnciano. O peor, pois, contarlo ao meu marido. El non quería saber chegar hasta o fondo todo. A xente mirábache con unha cara como dicíndoche, pero esta de que vai, que facíamos por cartos. Por lo menos 2 años estuve sin poder pisar Padrón sola. Saleu a sentencia e puxeme mal, o sea, empecé a chorar. A cousa polo corpo que eu non o quería. Faise de algún xeito xustiza social. Por dar a cara e atreverse. Hoxe as dúas volven traballar en hostalería. O condenado anunciou recurso de casación no Supremo. E segue a busca do profesor pederasta fuxido en Ourense despois de ser condenado por violar unha alumna de só 12 anos. Ademais de docente, Martiño Ramos era un habitual en círculos da esquerda ourensá vinculado a Ourense en Común e o Partido en Marea. Os abusos sexuais duraron 4 anos e a adolescente rematou con intentos de suicidio e con ingresos en psiquiatría.
Unha xuíza de Barcelona procesa o exxogador do Español Álvaro Aguado por violar supostamente unha traballadora dunha discoteca durante a festa de ascenso do seu equipo á Primeira División o ano pasado. A xuíza fixa unha fianza de 5.000 euros para facer fronte a unha posible indemnización á vítima que está en tratamento psicolóxico. En A Rioxa, a Garda Civil detivo 2 homes por un atraco en outubro do ano pasado. Un deles entrou armado cunha pistola mentres o outro agardaba fora nun coche. Saíron coas mans baleiras grazas á intervención do dono e despois de fuxir, queimaron o vehículo. Os Mossos de Escuadra investigan 2 homes por abrir un camping ilegal en Mataró, en Barcelona. Levantaron o camping sobre un terreno agrícola alugado e sacaron máis d'1 millón de euros en ganancias. E de seguro que lembran o caso do loteiro de Lugo que denunciou un atraco en xaneiro do ano pasado. Dixo que os atracadores obrigaron a darlle os 400.000 euros que, segundo el, tiña na caixa forte. A policía acusouno de simular o atraco e acabou imputado. Pois agora hai un novo xiro no caso. A Fiscalía pide que se arquive a investigación por falta de probas de que todo fose un roubo simulado, xa que os testemuños son contraditorios e as imaxes das cámaras de seguridade tampouco son concluentes. En Vigo está despregado un dispositivo de seguridade polo partido que enfrontará o Celta e o Niza. Pretenden evitar posibles altercados, aínda que non está declarado de alto risco. A policía xa acudiu á chamada de veciños que alertaban do encontro de seareiros das dúas afeccións en diferentes puntos da cidade. Nas últimas horas a súa presenza notouse en Vigo. Son seareiros do Niza que esta noite enfrontase ao Celta en Balaídos. Na parte bella da cidade, membros das dúas afeccións encontráronse, houbo berros, cánticos e, segundo algúns hostaleiros da zona, lanzamento de botellas entre eles. Unha xente debía de ser do Niza ou así, que subía por as escaleiras, debía de haber arriba algún do Celta, e houve un pequeno altercado, tía unhas botellas e tal. Muchos chavales, tal, así vestidos de negro, y de la nada empezaron a llover botellas, empezaron a haber gritos como si hubiese habido una quedada para darse entre ellos, ¿sabes? Y hasta casi llegan a dar a una señora. A Policía Nacional acudiu a diferentes puntos da cidade por chamadas veciñais que alertaban da presenza ruidosa destes afeccionados, porén a situación non foi a máis e os seareiros foron dispersados. Foi moito ruido, así como nas barandillas, e despois salín afora, porque había un ruido como se tiraran algo, pero ao final eran os do Celta, que estaban aquí abaixo, e os do Niza, que estaban en riba do puente. Chegou xa a policía, dispersou, uns marcharon ao centro comercial e outros hacia o casco vello para baixo. Foi o que non houve máis nada. Non se produciron liortas nin detención relacionadas con estes feitos. O partido Celta-Niza non é de alto risco, pero 150 xentes velarán porque non se produzan incidentes. Uns 300 afeccionados do Niza estarán en Vigo. Berros, pelexas, roubos e mesmo ameazas de morte son os problemas os que din enfrontarse a diario veciños e comerciantes da Coruña na coñecida como cidade escolar. Aseguran que detrás deste problema está a presenza de dúcias de toxicómanos que van á zona para consumir alcohol e drogas na vía pública. Desesperados, así din estar os veciños e comerciantes desta zona chamada cidade escolar. Inseguridade porque hai acoso incluso a rapaces que salen do propio conservatorio. Se sienten inseguros porque están siempre allí montando jaleo entre ellos. De hecho, problemas de gente que ha muerto, de cuchilladas, de que se ponen a gritar. Pelexas entre eles, consumo de alcohol e outras sustancias desde as 9 da mañá. Mellor 50 persoas, 40, 50... Lo que quieras, policía, que al final me lo cargo y cuando vengas está muerto. O vídeo grabou nun veciño hai escasos días. Interesantes, un toxicómano pediralle cartos a un rapaz de 13 anos. Entón, non lle deu cartos, entón amenazou de morte. E gracias que apareceu un veciño e colleu ese rapaz e quitou-no de aí. Este amenazou de morte a él, o rapaz, que non pode ser. Estamos falando, me parece que eran as 4 da tarde. Contan que nos últimos tempos o problema se agravou. Sentimos miedo porque nos amenazan. Es una zona que a las 8:30, ya en invierno, es muy oscura. Mucha gente mayor que también han tratado de robarle en la esquina, le han robado y van algunos armados con navaja. Ha venido la policía varias veces, pero no hay manera humana de solucionarlo. Lamentan que só os días de chuvia son os que poden respirar un pouco aliviados.
En Santiago investigan se foi intencionado o incendio que calcinou unha furgoneta preto da estación intermodal. Outros 5 vehículos que estaban aparcados ao redor tamén sufriron danos, Siria. Si eses 5 coches que tiñan as lunas rotas e outros danos xa foron retirados nas últimas horas, pero aquí aínda podemos ver o que queda da furgoneta, que quedou completamente calcinada na madrugada do mércores nesta pista que algunha xente usa como estacionamento nas inmediacións da estación intermodal de Santiago. A Policía Nacional investiga o sucedido, pero ten a sospeita de que pudera tratarse dun lume intencionado, posto que tanto a furgoneta como os outros 5 coches afectados presentaban síntomas de ter sido manipulados coa intención de entrar a roubar no seu interior. E menudo susto levou o conductor deste coche que circulaba esta mañá pola autoestrada AP9 á altura de Mesía. O vehículo comezou a arder a causa dunha avaría. Por sorte, non houbo feridos, aínda que sí que houbo que cortar un carril da autoestrada ata que apagaron as lapas e quitaron o coche. Non foi o único accidente das últimas horas. Onte pola noite, cando a borrasca Benjamín azoutaba Galicia, 2 coches bateron de fronte na Picaraña, no concello de Padrón. Os bombeiros tiveron que liberar a unha persoa que quedou atrapada nun dos coches. Esta pasada noite estivo cortada a autovía A52, pese as imaxes que están a ver, só se trataba dun simulacro de accidente con vítimas no túnel de Alongos en Toén, en dirección Benavente. Durante 5 horas o tráfico estivo desviado pola calzada dereita que pasou a ser bidireccional. O que se pretendía era comprobar a efectividade dos protocolos de actuación e avaliar a coordinación dos servizos de emerxencia en caso de accidente con vítimas nun túnel. Cando cumplimos 18 ainda bastante preguntas para facer algunha cousa ou outra, sí. O médico así non me entero moito de que pedir cita e tal, prefiro ir con miña nai e meu avó. Un trámite do banco que se me escapa, que non sei realizar eu sola. Pero eu non vexo ningún problema se precisas axuda pela teus pais ou algún outro maior. Ao final, tan complicado non é, un pouco a inseguridade de facer algo por primeira vez. Ya eres mayor de edad, ya tienes una edad. No es necesario, yo, vamos, no vendría con mi madre ni con mi padre a que me hicieran nada. Un simple cartel abre un gran debate na Universidade de Granada. Deben acompañar as nais e os pais os alumnos nos trámites se xa son adultos? O dilema trasladase a moitas outras xestións, dende acudir ao médico a tratar cun banco. E axuda ou sobreprotección? Pais non grazas. O vicedecano de Granada só trata cos estudantes. Na Universidade de Vigo non atopamos cartéis semellantes, pero a norma está clara. Son mayores de edad, incluso un chaval nos podría denunciar porque hemos atendido o dado algún dato de ellos. Entonces, no está escrito, pero no les atendemos. Na universidade a maioría dos trámites poden facerse en liña. Piden axuda aos mozos? Me ayudan si no soy capaz. En plan, yo intento hacerlo solo, pero si no soy capaz, pido ayuda. Ao final, sempre nalgúnha cousa, para pedir unha beca ou así, necesito axuda a miña nai. Normalmente son cosas que fago eu, pero se necesito ou preciso algunha axuda, os primeiros en falar son os meus pais. E ao saír de clase, están preparados os mozos para cruzar a maioría de idade? O piso non lo buscou un amigo e despois a tarxeta de uso e todo eso sí que o facemos nós. Por exemplo, para votar, algo que é moi sencillo, pois preguntas a teu pai, oye, como funciona isto? Son cousas que non hubo que facer nunca e nadie explica tampouco, entonces hai que preguntar. Pois a última pregunta é se serán os maiores os que sobreprotexen a rapazada. Que contesten elas, que xa son adultas. Un pouco, quizáis sí, porque, por exemplo, meus pais están moi pendientes sempre de min, que estea ben, que chegue ben a casa, que todo me vaya ben en xeral. Sí, la verdad es que un poco sí. O sea, cada vez menos a medida que avanzas, pero en las nuevas generaciones cada vez se nota más. Hai ferramentas que transforman a solidariedade en accións concretas. A plataforma galega Terramove é unha delas. Botou a andar hai pouco máis dun mes para conectar proxectos locais no ámbito deportivo ou cultural con persoas dispostas a colaborar. E as súas primeiras campañas xa deron resultado. A filosofía que se agocha detrás desta plataforma digital é sinxela, dar visibilidade a proxectos locais relacionados co deporte, a cultura ou o medio ambiente que teñan impacto social. O que ofrece é que cada un de nós poidamos ser parte do cambio. Podemos ayudar económicamente, es lo que más lo suelen necesitar, pero la manera de que económicamente puedan llegar esas ayudas muchas veces es darle la visibilidad, porque si no la tienen no le puede llegar. Esa es un poco la razón.
A web permite seguir o progreso das iniciativas, ver como se empregan os fondos e coñecer, sobre todo, os rostros que hai detrás de cada proxecto. Un deles é precisamente o Club de Atletismo Sada. Foi dos primeiros en sumarse a esta iniciativa. Levan 14 anos loitando por mellorar as súas instalacións, que agora son compartidas, e por vez primeira confían en poder conseguilo. Esperamos chegar aos 100.000 euros, que é o mínimo que necesitaríamos para poder facer esta compra. Xa levamos 4.000 e pico euros recaudados. A veces unha pequeña donación pode ser unha semilla de un futuro relevante, ¿no? En pouco máis de mes e medio, Terramove xa recadou máis de 60.000 euros para as 11 primeiras propostas que impulsan. Outro exemplo de solidariedade vémolo nunha aldea de Cervantes nos Ancares. Alí todos se turnan para levar en coche o traballo a Carmen, unha veciña que non tiña modo de desplazarse dende que quedou viúva. Son os veciños de Carmen que se ocupan de levala ao traballo e recollela á saída. Cada semana tocalle a un. Van 4 viaxes ao día con ela como pasaseira. La llevar hasta Villaver por las 9. La buscar a las 2, 4:30, me voy de nuevo a Estramar, la llevar hasta las 7 de la tarde. O seu marido enfermou, e claro, xa ao final xa o pobre xa preconducir lle iba mal e todo eso, despois falleceu. E claro, Carmen tiña que ir a traballar, porque ela necesita traballar, que está sen jubilarse. E para ir ao traballo, pois nada, organizámonos así desta maneira e facémolo con muchísimo gusto. Cada viaxe ronda os 10 kilómetros. Grazas aos seus veciños, Carmen pode continuar co seu traballo como asistenta a domicilio en 2 aldeas de Cervantes. Facémolo encantados, vamos. Cando eu sempre lle digo, cando iso, xa se nos acabou a semana. Agora pasan 2 semanas, que a mellor, a verdade, vémonos moito, pero claro, ela traballa, entonces non a vexo, a mellor pasa 4 ou 5 días e non a vexo. E se vou todos os días levala, pois vexo. Carmen non pode estar máis agradecida polo xesto que teñen con ela cada día. Considera os seus veciños como da familia. Moi satisfeita, sí, a verdade que isto é unha maravilla. Digo, se o meu marido estuvera hoy, estaría orgullosísimo, porque isto non o faen en lado ningún, a verdade que sí. Moi uns veciños que eso é como da familia, como da familia. Se non fose por eles, eu non me podería mover, claro. Ou chamar un taxi ou non sei. Claro, e iso xa é máis fastidiado, con taxi. A Federación Veciñal de Lugo venlles de recoñecer co título de V de Veciño pola súa xenerosidade. A seguridade digital presenta moitos retos a nivel empresarial e legal, pero tamén a hora do que facemos cada un de nós. A Cátedra de Ciberseguridade da Universidade de Santiago chama a atención, sobre todo na falta de conciencia de risco da xente nova. Todos vamos a ser atacados e solo cando te levas un susto, como todo na vida, é cando realmente te empezas a concienciar desa necesidade. Partindo desta premisa, a Cátedra de Ciberseguridade da Universidade de Santiago e o INCIBE seguen procurando que tanto os cidadáns en xeral como as empresas, sobre todo as pequenas, se protexan máis e mellor. Pero iso tamén hai axudas do Ministerio que se poden pedir en lugar de kit digital, kit de protección de ciberseguridade. Hai formación que ten o INCIBE, que temos nos na cátedra. No congreso que organiza a Cátedra estes días en Santiago, os especialistas avalían os retos de futuro en canto á seguridade digital. A día de hoxe xéranse imaxes moi realistas coa inteligencia artificial e vai ser o gran reto seguramente das próximas décadas. O máis importante, garantir os dereitos fundamentais, a protección de datos, a intimidade, o dereito á propia imaxe, a honra. Mais aló da necesidade dun regulamento legal da tecnoloxía, din que compre unha maior concienciación sobre o que facemos cada un de nós no mundo digital para evitar correr riscos ou viralizar información falsa. Temos un grado de responsabilidade a hora de consumila e a hora de poder esparcila, non? Antes de pinchar, antes de abrir algo, penso. Canto á concienciación, os estudos evidencian que hai moito por facer a calquera idade. Os novos non se preocupan da ciberseguridade, pero que son víctimas no mesmo porcentaxe que os persoas maiores e non se protexen mellor que os maiores, non fan contraseñas seguras, non protexen os seus datos en internet.